Cada día sobran máis motivos en toda España para saír á rúa. Así destacaba esta mañá a Asamblea de Colectivos Feministas Galegas 8M a importancia de que o próximo 8 de marzo todas as mulleres acudan á folga de coidados, laboral, de consumo estudiantil para seguir loitando polos dereitos de todas. Do mesmo xeito que avanza o feminismo con unhas zancadas enormes polo pulso que estamos dando todos estes anos, tamén os asasinos e os violadores parece que están cada vez actuando sen pudor. Non nos podemos esquecer de todas as asesinadas, de todos os feminicidios e de todas aquelas mulleres que non contan nas listaxes oficiais. Daquelas sobranos cada vez e cada día máis motivos para saír á rúa. O 8 de marzo haberá unha concentración a unha na Praza da Ferraría e ás 8 da tarde está convocada unha manifestación que sairá da Praza do Hospital e rematará na Alameda de Pontevedra. Na páxina web de galegas8m.gal están desglosados todos os eixos da folga, ben explicados, sobre todo a nivel laboral están explicados está explicada a cobertura legal que teñen todas as mulleres que queiran facer folga, pero sempre teñen dúbidas, medos polas posibles represalias que pode haber ao non estar quizáis indicadas e tal. Ali está todo desglosado explicando a cobertura legal e os dereitos que teñen ese día que está convocada a folga xeral legalmente e rexistrada e todas as mulleres poden facer folgas sen ningún problema. Os colectivos feministas de Pontevedra ofrecen tamén a posibilidade de asistir á manifestación nacional que se celebrará en Lugo o domingo 3 de marzo en autobús. O prezo dos bonos de transporte é de 8 euros e están dispoñibles nas librarías Paz e Metáfora, unha xornada na que estará moi presente os últimos feitos acontecidos na política española. A nivel xa local e estatal temos un problema coa extrema dereita e co fascismo, sobre todo cos dereitos das mulleres que queren limitarnos e quitarnos os dereitos xa conseguidos por outras mulleres que loitaron antes que nós e non podemos dar ni un paso atrás na conquista de dereitos. Por iso que acaban de poñernos sobre a mesa de novo un motivo máis para sair á rúa. E non solamente as mulleres feministas, sino todas as mulleres. En aquel momento non salimos á rúa solamente as mulleres de esquerda, saliron á rúa tamén as mulleres de dereitas. Por iso que esperamos que salan á rúa as mulleres e tamén os homes, en masa, porque estamos defendendo os dereitos da vida das mulleres, en xeral. O feminismo está nun momento histórico e, justamente por iso, por todas as mulleres e por todos os dereitos, é fundamental non dar ningún paso atrás e acudir á revolta feminista do próximo 8 de marzo.